a sede da UNED e de Agadir e agora tamén a sede da Unidade de Atención Temperá de Lalín. Este novo servizo trata de ser unha importante axuda para as familias que teñen algún rapaz con discapacidade ou dificultade de aprendizaxe e mobilidade. Polo progreso dos nenos e das nenas, vamos a traballar por ese progreso. Pero vamos a traballar por ese progreso de xeito que eso se poida conciliar co progreso do conxunto da familia. De maneira que o progreso do neno, o progreso da nena, non signifique, por exemplo, que unha nai perde o seu traballo ou que un irmán teña problemas educativos ou que a familia viva unha situación, pois, de insuficiencia económica. A súa presentación acudiron Xaime Ponte, presidente da Asociación Galega de Atención Temperá, e a nova secretaria xeral de Familia e Benestar, Susana López Abella, que, acompañados do alcalde de Lalín e a concelleira de Servicios Sociais, visitaron as instalacións. Este novo servizo non cubre só as necesidades do concello. Este recurso que hoxe vimos a inaugurar pois é un recurso que, aínda que ubicado no concello de Lalín, pois vai a dar cobertura a toda a comarca. A secretaria xeral dedicou parte do seu discurso a louvar a xestión do rexedor lalinense gracias ao que se crea un servizo pioneiro en Galicia. É un faro, un referente para a Xunta de Galicia e para leválo a outras zonas da nosa comunidade autónoma, que tanto necesita desenvolverse todavía en servicios sociales e non me doe prendas en recoñecer que temos un camiño importante que percorrer no ámbito dos servicios sociales. Todos aqueles que tivemos a desgracia de ter algún fillo con dificultades, sabemos da necesidade, porque se non ocorre eso, aunque seas moi sensible, nunca o tomas da mesma maneira. Pero se tuveches que sufrilo, se tiveches que moverte por fora da xeografía, en moitos casos pois galega, para intentar buscar a cobillo unha necesidade que teñas, e cando te das conta da valía que poden ter centros como o que hoxe poñemos aquí a funcionar, que é, polo que vexo, un dos pioneiros en Galicia xunto co do Salnés, son dous os que están abertos. Eu quero agradecer